Esa. Gustaríame que nos contases como é eso de que nacestes un día pero te registraron outro. Como? Ti naceches o día 31 de decembro. Sí. Pero que sí. pasou? Bueno, porque a miña mamá era moi lista, aunque era da aldea, pero tiña un doble sentido, ¿no? Que se suele dicir. Entonces resulta que ela puxome no 1º de enero, porque cando me pus nos onugados, anotoume o 1º de enero, porque daquelas, na época de Franco, daban uns puntos pa xente que tiña, a parte dos nenos, ou non sei como era, eu non me acordo moi ben diso. Teño esa idea porque ela lo contou. Entonces puxome no 1º de enero para poder cobrar comigo todo o ano. Claro. E de outra forma non cobraba... Non cobraba nada porque xa terminara o ano, quedaba sin cobrar nada. Pois moi lista foi tua nai, efectivamente. Sí, bueno, non Mira, tiña estudios, pero tiña unha inteligencia propia que esa non o dan os libros. É que eso non ten nada que ver. Moitos galegos e galegas non puideron estudiar, eso non quere decir que non fosen intelixentes. O tema é que por cousas da vida non puideron estudiar. Estudaron na Universidade da Vida, que é moi importante. Sí, exacto. A escola da vida é moi importante, así que é, sí. Otilia, tuvestes unha infancia moi bonita, pero contasnos que de moito traballo. Dentro do que nos podíamos, lógicamente, porque éramos bastante humildes, o que pasa é que nunca nos faltou de nada, porque como traballábamos terras e todo eso que tiñamos, éramos labradores, entonces, pero nunca había 5 duros para poder comprar unha cousa ou que fora, había que esperar vender un ganado ou facer algo do que había na casa para poder coller diñeiro. Bueno, pero saístedes adiante, sí, por supuesto. Unha infancia feliz, lembras, dentro das circunstancias. Sí, en certo modo, sí, claro. Hoxe prácticamente teño todo e moita xente non é feliz. Non convence nada, ni nos sinte... O sea, é completamente diferente o sistema. Antes non tiñamos nada, éramos máis felices, por lo menos do punto de vista meu. Porque tampouco se botaba de menos nada, Otilia. Mira unha cousa, aos 12 anos tiveches que deixar a escola. Sí, claro. Claro, bueno, porque aprendín a coser moi pronto. Entonces, que iba a dicir eu? Eu gustábame salir fora. Nacín con un espírito aventurero, entonces tiña que irme para unha parte, e como a miña irmá estaba en Venezuela, pois fume para lá. Marchastes con... Cando 18 anos ainda non nos tiña cumprido. Porque entonces tuve que convivir con ela 4 anos hasta ser maior de edad. Porque en aquel tempo me parece que era os 21 ou 22 anos cando era maior de edad. En Venezuela, que era 18, en Venezuela... Aquí en España. 21 anos. Claro. Entón, ata o daquela non podías vivir ti soa. Claro que non. Tiña que vivir ca miña irmá. Hasta que fora maior de edad. Fuches a Venezuela en barco, claro. Sí, claro. Como foi aquela travesía? Había un ano 60, non? Como foi aquelo? Bonito, o sea que... Aquilo foi... Perdón, porque a mí me dá risa, porque fixen cousas que se fora hoxe ao mellor non a facía. Porque resulta que fun sola. E claro, de salir dunha aldea como era aquela, meterme no barco, pasei, claro, como o meu espírito pasaba moito máis alá do que estaba vivindo, entonces eu, pues, era atrevida en ese particular. Claro. Entonces, marchei sola porque non conocía a nadie para poder embarcar. Embarquei en Vigo mesmo, fomos a Coruña a buscar outra cantidad de xente, pero chegou un momento que eu tiña que ir sola igual. E no barco, conocí unha señora de Ourense moi simpática, bueno, ela iba a ver a familia, iba de visita simplemente. Entonces, oíume cantar, e dixo, tes que cantar. E non cantei unha canción no barco así en medio de todo o mundo. Eu, se fora hoxe, xa non o fago. Por qué? Porque daríame unha vergonza tremenda. Bueno, pero fostes valente, cantástelo e pasástelo ben. Non pensas en nada, actúas e punto. O sea... E por riba chegas a Venezuela, nese barco... Chego ali e quedome no barco sola. Todo o mundo desembarcaba menos eu. Por qué? Por qué? Porque non había chegado a miña irmá, eu non podía salir do barco mentre non me recollera ela. Así que eu tuve que esperar que ela chegara. E dixen eu, bueno, se non me veñan a recoller, devólvome no barco outra vez. Volvo de novo para Galicia. Claro, porque, hombre, eu sei que me viña a recoller, se non era antes, era despois, pero viña a recollerme, pero, claro, de momento, tiña que estar ali. Menos mal que eu non son unha persona que teño medo, o sea, que non me importaba estar un pouco máis, pero... Instalaste en Caracas. Sí, vivín ali 20 anos, sí. E traballaste, Otilia, para asignaturas de alta costura. En 2 boutiques, sí. E despois, cando xa tiña bastante tempo, entonces puxeme sola eu, independicéime eu. E así foi a miña vida todo o tempo. Pero é que chegaches a coñecer a Carolina Herrera. Ai, sí. A ela non lle fixe nada, porque ela realmente non era modista nin é. O que pasa que ela tiña unha boutique, entonces o hecho de irse para Estados Unidos é que Venezuela xa lle quedaba un pouco pequeno.
porque chegaba un momento que había máis competencia, entonces ela quería experimentar outras cosas en Nueva York. Pero ela non cosía nin nada, porque ela tiña xente que traballaba para ela. Eu só lle fixen 2 vestidos á abuela dela, porque tiña un bulto aquí na espalda, entonces toda a roupa que compraba lle quedaba mal. Subía o vestido aí atrás, porque claro, a roupa que se compra feita é cortada igual. Entonces non prevén esa parte, porque non saben se unha xente ten algo anormal no seu corpo ou algo. Entonces, pois, chegou un momento que ellos fun probar a casa, e aí conocín a ela, porque a cousa veu porque eu tiña unha prima traballando de ama de llaves na súa casa. Prima xa en segundo grado, pero sí. Entonces, ela quería facerlle uns vestidos á abuela. E dixolle a miña prima, pois mira, eu teño unha prima que cose ben, entonces se lo puede hacer ella. Entonces, sí, fun alá a tomar as medidas, porque xa estaba bastante maior, e para que non se trasladara a ninguna parte, pois fun eu tomei as medidas á casa, fun eu probar, e fixen eu todo ali. A verdade é un privilexio, pero coñecestes a unha das figuras da moda máis influentes a nivel internacional, que lle fixo roupa a primeiras damas. O que pasa é que Venezuela naqueles tempos era un país que vivía á altura de calquera país de Estados Unidos e de todo, porque era moi rico, porque rico é, o que pasa é que non se explota. París, Francia, iba sempre a facer un desfile de modas ali, porque consideraba que era o país onde se podía vender unhas firmas importantes e todo ben. Otilia, notase cando falas ese amor por a alta costura, pero eu teño unha pregunta para ti. Non houbo ningún venezolano que che dixese... Si tú me dices unha pregunta curiosa, verdad que sí?